Dende onte, técnicos de augas de Galicia traballan en varios treitos do río Arlés, en Ribeira, para liberar o cauce e permitir o libre discorrer das augas. Céntranse fundamentalmente na retirada de troncos e ramas caídas na canle fluvial, a limpeza das marxes, o control de especies exóticas invasoras e a eliminación doutros obstáculos. Trátase dun tramo de aproximadamente 900 metros entre as parroquias de Olveira e Artes e se prevé que as actuacións se prolonguen durante 20 días. Pois vais a cometer a limpeza, a retirada de troncos e árbores mortos de aproximadamente 1 kilómetro, que é aquelo que os técnicos din que se ten que levar a cabo a actuación, pero é un traballo que metódico en certas épocas do ano que está complementado despois con outro traballo que tamén fai Patrimonio Natural. No que vai de ano, a Xunta leva realizadas 70 actuacións de conservación ao longo de máis de 150 kilómetros de río, cun investimento superior ao 1 millón de euros. No que vai de ano leva invertido pois case que 1 millón de euros e actuado pois en 78 zonas, non? Pero para que vos deades unha imaxe do que son as actuacións, dende xaneiro ato de agora son uns 152 kilómetros, que é asimilar a distancia que hai entre a Coruña e Vigo, e iso nos ríos, coa dificultade que isto conleva. E a partir do mes de xullo e ata decembro continuaremos actuando pois en outros tantos lugares e con unha inversión de outro 1,5 millón de euros. O que fan é, por un lado, detectar as zonas pois inundables, as máis perigrosas, e esas son prioritarias, e complementanse con outras zonas onde a guardería pois fai a comprobación necesaria e habendo moitos obstáculos, o que se pretende é o discorrer das augas, o cuidado dos ecosistemas, por suposto, a retirada de árboles mortos que, por un lado, son un peligro, por outro lado, acaban caéndose un obstáculo, pero tamén supón a transmisión de enfermidades dunhas árbores a outras. Os traballos enmárcanse no Plan Anual de Conservación Fluvial de Augas de Galicia. O obxectivo é recuperar o bo estado dos ríos e minimizar o risco de asolagamento sen alterar o ecosistema.